Ola, eu son Xulio e vou recomendar unha das miñas novelas favoritas, A Praia dos Afogados, de Domingo Villar. Gustaba imaxinar que aquela superficie estivese algunha vez cuberta de area, que as dunas de Caifar se internasen varios centos de metros cara ao interior. Así fora a paisaxe durante séculos, ata que alguén autorizou a súa urbanización e as dunas foron enterradas baixo as casas dos veraneantes, reducidas por un cinto de cemento a unha lingua de area tan estreita que no inverno desaparecía baixo a preamar. O cemiterio de Panxón tiña un corredor angosto a cada lado da avenida central. As familias máis podentes exhibían panteóns decorados con esculturas, pero a maior parte dos mortos descansaban en nichos colocados uns sobre os outros nas paredes de pedra. Formaban pequenas columnas de 5 sartegos cubertos por un telladiño baixo no que figuraban o nome das familias. Enriba estaban as cruces. Espero que vos gustara. Adeus.